Esta reforma da Lei de Saúde fará que a Mariña desapareza como área e pase a formar parte da área de saúde de Lugo, coa conseguinte perda de servizos, alonxamento destos da poboación con unhas carreteiras obsoletas como fai 30 anos. Pero isto non comezou aquí, comezou no ano 2013 cando se aprobou o decreto das EOXIS, que nos fixo perder capacidade económica e orzamentaria. Houve unha perda progresiva de servizos e amortización de persoal, tanto na atención primaria como especializada. Na atención especializada temos unha falta total e estrutural de persoal e servizos que se están desabastecendo totalmente. Os marcapasos que antes se facían no Hospital da Costa agora derívanse a Lugo desde as primeiras etapas e tamén os cambios de pila e as revisións. As consultas de cirurxía vascular que se fan en Lugo teñen unha lista de agarda de até un ano por problemas venosos. Estánse derivando fimosis dos nenos cara a Coruña. Na atención primaria, amortización de persoal, desabastecemento de material desde que se privatizou o almacén e nas consultas de pediatría de atención primaria hai pediatras que están atendendo a 3 e 4 concellos coa sobrecarga que eso supón para eles e non poden atender a todas as crianzas que pasan a ser atendidas polo médico de familia. No servizo de fisioterapia, rehabilitación, só temos unha médico rehabilitadora para 80.000 pacientes, co cal hai listas de agarda de até un ano e derivacións masivas cara á privada. Operacións de traumatoloxía como xeonllos, xoanetes, túneles carpianos, estánse derivando cara a Lugo, pero xa desde os primeiros momentos, desde o preoperatorio, despois a operación cirúrxica e todas as revisións se fan a Lugo, co que os pacientes teñen que desplazarse innecesariamente por unhas carreteras que están obsoletas, que nos leva máis de hora e media. Esta distancia co centro, co hospital de segundo nivel é condición sine qua non para que a nosa área non se suprima. Estánse a facer en estudios cardiolóxicos, hai unha espera de até un ano ou máis para facer probas de esforzo, cando os Sergas e a xerencia do hospital cifran en 15 días a media de agarda para probas cardiolóxicas. Temos consultas, algunha de dermatoloxía, con unha agarda de 7 meses para a primeira consulta, cando os Sergas e a xerencia cifra o tempo de espera medio en 38,7 días. Esta lei de saúde vai a conseguir alonxarnos da nosa sanidade, vai conseguir que queden desabastecidos de servizos os hospitais e os centros de saúde e vai a conseguir que señamos considerados como cidadáns de segunda categoría.